Bo día a todos os membros da corporación, bo día ao personal municipal que nos acompaña, así como ao público que está na tribuna e a todos aqueles que nos siguen a través do sinal das redes municipais. Damos comezo á sesión extraordinaria do Pleno. En primeiro lugar, coa aprobación do borrador da acta da sesión extraordinaria urxente do Pleno de data 8 de xullo de 2019, que entendo todos recibiron e leron estes días pasados e, polo tanto, se ninguén ten ningunha puntualización que facer á acta, damos por aprobada. Ben, pasamos agora e antes de entrar na orde do día, de acordo con todos os grupos municipais presentes na corporación, vou proceder a ler a declaración institucional do Concello da Coruña en apoio ao persoal do Grupo Santander, Banco Santander e Santander Operacións SL da empresa BC Xestión Hipotecaria. O día 2 de xullo constituíuse en Madrid a mesa de negociación para iniciar o período de consultas dun novo proceso de despedimento colectivo na empresa Santander Operaciones España SL, filial do Grupo Santander, que afectará a 118 persoas. Na Coruña están afectadas 41 persoas actualmente traballando no centro de Orillamar, antiga sede do Banco Pastor, que son a totalidade dos traballadores e traballadoras que a empresa ten na cidade da Coruña. Santander Operaciones España SL, constituída polo Grupo Santander en xuño de 2017, presta servizos administrativos e de back office ao grupo. As persoas que traballan no centro de Orillamar proceden todas do Banco Pastor e do Banco Popular. Son 29 mulleres e 12 homes, cunha idade media de 46 anos e unha antigüidade media de 19 anos. Os seus postos de traballo foron exteriorizados no proceso de ERE aplicado nos servizos centrais de Banco Popular en decembro de 2017, con motivo da integración cos servizos centrais do Banco Santander para seguir facendo o mesmo traballo que realizaban para o banco, pero deste xeito a través dunha empresa auxiliar. Naquel momento, hai ano e medio, o banco e os sindicatos asinantes daquel acordo argumentaron que a exteriorización era o único xeito de manter o emprego na Coruña, algo que a ameaza de despedimento contradí claramente. Nese mesmo centro hai tamén outras 69 persoas pertencentes á empresa Grupo BC que presta servizos en procesos bancarios, subcontratada polo banco para tarefas relacionadas con xestión hipotecaria, que recibiron tamén notificación para iniciar un proceso de negociación de despedimento colectivo que está por comezar. O Banco Santander estivo baleirando de carga de traballo este centro para centralizado todo na súa sede en Madrid, deslocalizando unha vez máis traballo realizado en Galicia cara a outros territorios do Estado. Estes procesos en marcha supoñen a perda de alrededor de 100 postos de traballo estables na Coruña, traballo de calidade en beneficio dunha centralización en Madrid de traballos que polas súas características non existe ningún impedimento para que continúen a realizarse na Coruña. Compre lembrar que aínda está pendente de aplicación o propio ERE asinado no pasado mes de xuño no Banco Santander, que supón na provincia da Coruña o peche de 64 oficinas e a amortización dos postos de traballo desas oficinas, moitas delas tamén na cidade da Coruña. Un ERE tras outro, seguimos a perder postos de traballo nunha reestruturación salvaxe do sector financeiro en Galicia en prol dunha centralización en Madrid. Vemos como a nova organización do traballo no sector demanda a creación de postos de traballo preferentemente nas estruturas de servizos centrais das entidades, en detrimento das redes comerciais e as entidades que operan en Galicia non manteñen aquí estruturas de servizos centrais. Non podemos obviar que nestes momentos e como consecuencia da compra do Grupo Popular, o Banco Santander é a segunda entidade en Galicia polo que algunha obrigación terá con respecto ao emprego que manter no sector. Por todo o exposto, o Concello da Coruña expresa o seu apoio ao persoal do Grupo Santander, Banco Santander e Santander Operacións e da empresa BC Xestión Hipotecaria e solicita ao Grupo Santander que se manteñan os postos de traballo na Coruña dotando de carga de traballo ao centro de Orillamar. Ben, pasamos xa ao asunto 1 da orde do día. Ten a palabra o señor secretario. Asunto número 1, toma de coñecemento do decreto 3.912-2019 de Delegación de Atribucións da Alcaldía na Dirección de Seguridade Cidadá e do Acordo da Xunta de Goberno Local de data 12 de xullo de 2019 sobre nomeamentos de direccións de área. Asunto número 2, toma de coñecemento do informe de avaliación do cumprimento da normativa en materia de morosidade correspondente ao exercicio 2018. Asunto número 3, toma de coñecemento da liquidación do orzamento do 2018. Asunto número 4,
expediente 2019/1 de aprobación de reconhecementos extrajudiciais e obrigas para imputar o orzamento de 2019 e, asunto número 5, expediente M2/2019 de concesión de créditos extraordinarios para reconhecementos extrajudiciais de obrigas, suplemento de crédito e modificación da relación de investimentos de conformidade co acordado na Comisión de Portavoces, efectuarase o tratamento conxunto de ambos os dous asuntos 4 e 5 sen prexuízo da súa votación separada. Gracias. Ben, como xa dixo o secretario, o asunto 4 e 5 se debatirán conxuntamente, se votarán por separado, e o asunto 6 se debatirá oportunamente, tamén se votará por separado. Antes de comezar, existen dúas emendas, temos unha emenda ao punto 5 do Grupo Marea Atlántica, que se votará cando toque a votación do asunto 5. Previamente, o debate destes dous puntos onde cada grupo terá 5 minutos na primeira quenda e 3 minutos na segunda. O concelleiro de Economía e Facenda ten 3 minutos de inicio de exposición. Bo día, grazas. Estamos diante dous puntos da orden do día, o punto 4.5, o primeiro que ten que ver co recoñecemento extrajudicial e o segundo coa concesión de créditos extraordinarios e o suplemento de crédito coa modificación correspondente á relación de investimentos para o orzamento do 2019, que está prorrogado. O que se trae a este pleno non é nin máis nin menos que un recoñecemento de facturas que se asibiu na Comisión de Facenda por valor de 5.000 euros, o que se corresponde cos recursos destinados á tarxeta do bonobús e, polo tanto, o que se lle debeda en facturas pendentes á compañía de tranvías por un valor de 3.023.449,95 e un suplemento de crédito por importe de 943.774,20 que estaría destinado a suplementar a aplicación no que se refire á rehabilitación das instalacións deportivas, concretamente ao que é a renovación da cuberta e a estrutura metálica de Riazor. Non estamos facendo nin máis nin menos que asumir a xestión ordinaria de calquera goberno. Se acaba de producir unhas eleccións municipais, a Administración continúa coa súa tarefa e o que estamos é dándolle curso con normalidade o que é unha xestión ordinaria. Penso que é importante explicar a parte que ten, digamos, máis trascendencia no ámbito público. Non ten trascendido nada ao respecto de recoñecer facturas por valor de 5.000 euros ou o feito de que se lle debedaran á compañía de tranvías máis de 3 millóns de euros. Sin embargo, a este goberno municipal si lle pareceu relevante o feito de que houvese casi un desvío preto do 1 millón de euros en torno a unha actuación que se produxo durante o mandato 2015-2019. E tendo en conta que, se nos chamou a atención, o que fixemos foi abrir unha investigación, como non podía ser de outro xeito. Nos parece que non se trata de abrir causas xerais, nin de poñer en dúbida as xestións ordinarias dos gobernos, sen máis, pero sí é certo que cando se produce unha situación como a que ten que ver coa cuberta de Riazor, pois toca investigar. E iso é o que se está facendo, mantendo a confianza absoluta nos servicios técnicos municipais. Quero aclaralo de entrada para que non haxa ningún tipo de dúbida. Nada máis. Grazas, señor Laje. Desculpen que por omisión documental non dixen que existe unha emenda do Grupo Municipal Popular a maiores da emenda presentada polo Grupo da Marea Atlántica. A do Grupo Popular é unha emenda de retirada no punto 5 do asunto suplemento de crédito por importe 943.774,20 euros. Si lles parece, nesta quenda de intervencións defenderán e debatirán estas dúas enmendas presentadas antes da votación. Damos comezo, polo tanto, a esa quenda e ten a palabra a señora Martínez polo Grupo Ciudadanos.
Bos días a todos. Gustaríame empezar a miña intervención facendo referencia a esas enmendas que presentaron tanto o Grupo Popular como o Grupo En Marea. No caso da presentada pola Marea non deixa de ser un trámite reincidindo no que imos a aprobar ou non, que é precisamente iso, a dotación económica para pagar unha factura supeditado ao pago a unha revisión total da situación. No caso da do PP, no Grupo Ciudadanos, creemos que retirar ese modificativo non ten moito sentido tendo en conta, como dicía, que o que hoxe se debate aquí é a dotación presupostaria para facer fronte a esas facturas pendentes, en este caso concreto, factura pendente e xa conformada. O único que se conseguiría retirando este modificativo sería alongar máis no tempo un proceso, unha débeda que, tal e como nos asegura o Goberno, non se pagará ata que se estudie en detalle, ata que haxa garantías de que ese sobrecusto é precedente ou non. Temos que estar vixiantes, eso sí, de que así sexa e de que non se pague a factura ata que estea todo claro. En calquera caso, segundo puidemos ler todos nos informes que se nos fixeron chegar, a obra, por certo, a obra máis salientable de todo o Goberno da Marea e a que se lle deu máxima prioridade foi plantexada, licitada e executada polo anterior Goberno, que, ademais, segundo se reflicte no informe, tamén foi consciente do sobrecusto e mesmo o xustificou. As grandes obras non se fan ás presas, sen tempo e con carencias do proxecto de execución, tal e como indica o supervisor municipal da obra. Os informes técnicos inclúen, ademais, un correo electrónico de Xiao Varela no que se recalca a máxima prioridade da que dá só 2 meses para redactar o anteproxecto. Así pois, nós creemos que a Marea debería recoñecer os seus erros e asumir a súa parte de responsabilidade. E como o Sande, o anterior concelleiro de Deportes, xa non está, pois sí, Xiao Varela podería recoñecer a súa parte de responsabilidade en todo este proceso. E insisto, tendo en conta que o que aquí aprobamos hoxe ou non é a dotación económica para poder facer fronte a estas débedas, non o pago da factura que queda supeditado a que teñamos todas esas garantías. Así pois, nese período no que se busquen esas garantías, gustaríanos que se analicen as posibles responsabilidades das persoas que avalaron este proxecto no Goberno anterior e, por suposto, que se faga un seguimento exhaustivo por parte dos técnicos municipais para corroborar a veracidade deste sobrecusto. O que creo que non debemos facer é seguir dando máis voltas das necesarias sobre facturas xa conformadas que afectarán ao prazo de pago de proveedores e, polo tanto, que afectarán a posibilidade de facer inversións con remanentes de anos anteriores. Como xa pasou no exercicio anterior, cando máis de 15 millóns de euros tiveron que ser destinados a amortizar débeda en lugar de poder gastalos en obras tan necesarias para a cidade. A petición do crédito de 6,5 millóns de euros parecenos procedente, tendo en conta que con esa amortización de 15 millóns do ano pasado a maiores do que xa correspondía, hai marxe suficiente para aumentar o crédito para poder facer fronte a esas facturas herdadas e pendentes, como pasa tamén no caso das correspondentes á subvención do bonobús aos usuarios da compañía de tranvías. Creemos que se debe facer fronte a estas facturas que ascenden, como decía Laje, a máis de 3 millóns de euros, polo mesmo que comentaba antes, saldar canto antes as débedas que haberá que pagar sí ou sí, pero creo que debemos exixir máis control sobre os contratos existentes. Non pode ser que o Concello non saiba seguro cantos usuarios do bonobús suben realmente e cantas veces suben ao autobús, porque os aparatos onde o usuario pon a tarxeta ao subir na viaxe non están conectados a María Pita e, polo tanto, moito menos auditados. Creo que sería convinte, por exemplo, coñecer datos de número de usuarios por franxas horarias e días da semana para estudialos e poder facer propostas. A compañía de tranvías busca o seu propio beneficio, está ben que as empresas gañen cartos, pero neste caso o bus urbano é un servicio público que dende o Goberno se debería de controlar moito máis porque son moitos millóns ao ano os que se invirten nel. Creo que é obriga do Goberno, tendo en conta que é un Goberno en minoría, debe de ser proporcionar a máxima transparencia cos contratos e as facturas que se pagan. Os cidadáns necesitan xestión adecuada da caixa común e un pago desta magnitude debe ter o maior control posible. Ciudadanos estará sempre en contra dos favores a uns poucos e en prexuicio da maioría. E desde este grupo, como merecen os cidadáns, reclamamos transparencia, control e xestión.
Para os seguintes presupostos non debería suceder isto, debe facerse unha maior previsión da consignación presupostaria. E por rematar con este asunto, en canto ás facturas impagadas e todas conformadas, creemos que é xusto que se abonen canto antes, como dicía, para solucionar todos estes asuntos pendentes de maneira extrajudicial que se poden sacar xa de enriba e procurar que non volva a suceder, porque, por exemplo, como neste caso pode darse a situación de que algunha empresa xa non exista como tal. Así pois, control sobre todas as facturas para poder pagalas en tempo e non teñamos que desperdiciar o superávit en amortizar débeda en lugar de dedicalo ás necesarias inversións pendentes e futuras. Ben, moitas grazas. Señora Martínez, ten a palabra o señor Jorquera. Moitas grazas. En primeiro lugar, un saúdo a todas e todos os membros da corporación. E quero tamén, en primeiro lugar, aproveitar a ocasión para expresar a nosa solidaridade e apoio aos traballadores e traballadoras das empresas subcontratadas por R, que hoxe están en folga, en protesta pola deslocalización dos servizos prestados por esta compañía e en defensa dos seus postos de traballo. E queremos saudar tamén os empregados municipais, o público asistente e a todas as persoas que hoxe están seguindo este pleno en streaming. Nos asuntos que agora se debaten, preocúpanos singularmente o recoñecemento de obrigas coa conseguinte concesión extraordinaria de crédito para facer fronte ao pago do sobrecusto de perto d'1 millón de euros das novas cubertas do estadio de Riazor. E anticipo que o Grupo Municipal do BNG reserva a fixación de posición sobre as dúas emendas presentadas ao turno de réplica. No seu momento, o BNG xa manifestou algunhas reservas sobre esta actuación. Non negábamos a necesidade da obra. O estado das antigas cubertas representaba un perigo non só para o público que acudía ao estadio, senón tamén para os veciños das zonas próximas. Pero por moito que o convenio suscrito entre o Concello e o Deportivo estableza que o mantemento e a reforma das cubertas corre por conta do Concello, entendíamos que o Deportivo debía tamén contribuir, tendo en conta a contía do investimento e que o Deportivo era o principal beneficiario. Pensemos que esta actuación foi o maior investimento acometido durante o anterior mandato. Iso nunha cidade tan necesitada do esforzo inversor das administracións públicas para atender múltiples necesidades. E agora resulta que despois do grande retraso acumulado nas obras de execución, o custe final se eleva a máis de 8.200.000 euros, é dicir, unha desviación nada máis e nada menos que do 12% sobre o custo inicialmente estimado. E, ademais, sen ánimo de ser prexuicioso, hai un dato chamativo. No concurso, o orzamento base de licitación era de 8.200.000 euros, cantidade que agora coincide co custo final. E todos coñecemos as prácticas de moitas empresas a hora de que licitan a baixa para gañar un concurso e logo apelan ao xurdimento de problemas durante a execución para intentar elevar a facturación final. Ben, somos conscientes de que estamos a falar dunha actuación levada a cabo durante o anterior mandato. Somos conscientes de que as facturas están conformadas e os informes técnicos son favoráveis e, por suposto, en ningún momento dubidamos do rigor dos técnicos municipais, pero tendo en conta a contía da que estamos falando, creemos que é pertinente que o Goberno municipal realice unha investigación exhaustiva antes de executar o pago. O Goberno municipal insiste en que unha cousa é facer a reserva de fondos necesaria, entre outras cousas, para non incumplir o período de pago a provedores, e outra cousa é proceder xa á execución do pago. Por eso solicitamos explícitamente neste pleno un compromiso claro de que non se vai a proceder ao pago até que esa investigación non este concluída e non haxa a menor dúbida de que o sobrecusto non é imputável á adxudicataria da obra. Ben, dende o noso punto de vista, deste asunto poden extraerse dúas conclusións. En primeiro lugar, queremos que é evidente que é necesario mellorar os procedementos e unha tutela máis eficaz para evitar estas desviacións, pero é necesario tamén ser cauteloso antes de asumir novos compromisos.
Digo pola disposición que manifestou a alcaldesa a que o Concello cofinancie as novas fachadas do estadio. Son accionista do Deportivo, son deportivista até a médula, sei da importancia que ten o Deportivo para esta cidade, considero que o estadio de Riazor necesita dun novo revestimento exterior que mellore o impacto desta instalación no seu entorno, pero se o Deportivo é o usuario e prácticamente o único beneficiario desta instalación, entendemos que o lóxico é que tamén asuma o custo deste tipo de investimentos. Voume referir brevemente, se é posible, tamén ás facturas da compañía de tranvías por importe de máis de 3 millóns de euros para sufragar o bonobús. Consideramos que é desexável atender a recomendación do interventor de efectuar unha maior provisión na consignación orzamentaria para a aportación municipal ao prezo do servizo, co obxecto de evitar estas situacións, pero, ademais, o custo que lle representa o Concello sufragar o bonobús por riba das previsións orzamentarias, dende o noso punto de vista, é unha razón máis para avaliar as condicións da prestación de servicio. Porque co actual modelo dáse un paradoxo. Canto máis aumenten os usuarios, maior é o custe para o Concello, dado que estamos a falar dun servizo concesionado e, ademais, subvencionado. Nese sentido, quero lembrar, xa para concluir, que no acordo suscrito entre o Grupo Socialista e o BNG se contempla estudar os modelos de xestión do servizo, incluído a xestión directa, para avaliar cal é o modelo máis eficaz e, en particular, mellor tamén a hora de prestar un servizo bo para os cidadáns. Ben, gustaríame apuntar algunha cuestión máis, pero xa esgotei o tempo, co cal reservarei outras consideracións para a réplica. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Polo Grupo da Marea Atlántica, señora García. Non, señor Martínez, desculpe. Moi bo día a todas e a todos. Aproveito, ademais de para sumarnos á solidaridade cos traballadores e as traballadoras de R, aproveito a primeira intervención a miña primeira intervención neste salón de plenos para saudar a todos os membros da corporación, traballadores e traballadoras municipais, as persoas que nos seguen, ven aquí, ven a través do streaming e aos profesionais e as profesionais da información que darán conta do debate do resultado do pleno. Permítanme que empece polo principio. Poñamos 7 de agosto de 2015. Salón de plenos do Concello da Coruña, sesión extraordinaria, debátese o primeiro modificativo de crédito do Goberno da Marea Atlántica. 3,1 millón de euros en facturas pendentes do mandato anterior. Intervén un concelleiro, titular, pasamos do túnel do PP ao Pozo da Marea. Máis titulares, unha oportunidade perdida para marcar prioridades políticas. Esperpéntico, inadmisible incapacidade de xestión. Modificativo unilateral, un suicidio para un goberno en minoría. Estrategia victimista. E para rematar, nos daba o concelleiro un consello. Na vida, señor Ferreiro, o contido é moi importante, pero a forma na que se fan as cousas é tremendamente reveladora. Os titulares son de José Manuel da Pena, do Partido Socialista, e aquel modificativo, como tantos outros despois, non saiu adiante naquel pleno. Fin de la cita. O de hoxe tamén é un pleno extraordinario, o Goberno tamén está en minoría, o modificativo tamén se destina a pagar facturas de anos anteriores e tampouco foi pactado previamente, cando menos co Grupo Municipal da Marea Atlántica. E até aí as semellanzas ou os paralelismos con aquel 7 de agosto de 2015. Eu non me vou expresar nos termos nos que o fixo o señor da Pena en 2015 e os nosos votos tampouco se van a empregar do mesmo xeito. Entre outras moitas cousas, porque non somos todos iguais. Do modificativo que debatemos e que votaremos nun anaco nos preocupaba, como sabe o concelleiro de Facenda, que se dese por bo, implícitamente, un sobrecusto de case 1 millón de euros na renovación das cubertas de Riazor. É habitual en obras desta complexidade, desta envergadura, hai antecedentes no Concello da Coruña, que se acaso poderemos comentar na seguinte quenda, é habitual que se produzan desviacións do orzamento orixinal e a normativa, de feito, así o prevé. Neste caso, concorren 3 singularidades que fan necesaria unha maior prudencia. A primeira é o importe, que, como xa indicou o interventor, é superior ao 10%. A segunda ten que ver coa determinación das responsabilidades deses presuntos sobrecustos, posto que a empresa adxudicataria da obra foino tamén da redacción do proxecto. E a terceira é que o prazo de execución da obra foi unha mellora
presentada pola propia contratista no procedimento de licitación, non unha imposición do Goberno municipal. Poderíamos ter presentado unha emenda como a do Partido Popular, pedindo a retirada do punto, sería lexítimo, pero pensamos que sería máis construtivo facilitar a aprobación deste modificativo, enfatizando na nosa emenda a necesidade de esgotar todas as vías de estudo ao alcance do Goberno municipal, tanto internas dos diferentes servizos como externas, e engadindo, por tanto, maior seguridade para o Concello. Se a nosa emenda é aprobada, e confío en que sexa aprobada, votaremos a favor do punto 5. Por suposto, fiando con ese consello que nos daba o concelleiro do Partido Socialista hai 4 anos, tamén nos preocupa que este modificativo chegase até aquí sen diálogo previo, como, por certo, vai volver a acontecer co que o Consello Reitor do INCE aprobou onte de maneira preliminar. Porque se o diálogo é unha ferramenta política de primeira orde, como dicía o señor Lajetuñas na pasada sesión, cousa que comparto, haberá que poñelo en práctica. Senón, pode acabar pasándonos o que lle pasou ao discurso da señora Rei na investidura. Estaba inzado de referencias ao diálogo, pero completamente baleiro de referencias ás organizacións políticas coas que ese diálogo ten que darse, que son as mesmas, por certo, que lle deron aquel día os votos que precisaba. O pasado 5 de xullo asignamos a Marea Atlántica e o Partido Socialista unha serie de acordos de execución inmediata. Non é un pacto de mandato, é un punto de partida, unha primeira proba de carga que teremos que avaliar en setembro, para un marco de cooperación no que se pode profundizar, que pode evolucionar ou que pode, como é evidente, fracasar. Aínda non se cumpriron os 100 primeiros días, tócanos ser indulxentes, pero estas primeiras semanas, señora Rei, xa demostran que hai unha certa marxe de mellora. Sirvan 2 datos. O 95% das comisións, tanto as ordinarias como as especiais, están sen constituir. E non podemos dicir, lamentablemente, que désemos un só paso cara ao cumprimento dos nosos acordos. Xa avanzou máis con Feijóo. Como creo que o noso pacto a Coruñesa é un bo pacto, e porque creo que aí fora agardan de nós bastante máis que o que vimos na investidura fallida da semana pasada no Congreso dos Deputados, procuremos facer os deberes. Por nós, dende logo, non vai quedar. Grazas, señor Martínez. Polo Partido Popular ten a palabra o señor Deus. Bos días a todos os que estamos aquí reunidos neste salón de plenos e bos días tamén a todos aqueles que nos siguen, a todas as persoas que nos siguen por streaming. O Partido Popular presentou unha emenda para retirar este suplemento de crédito para facer frente aos sobrecostes das obras da cuberta de Riazor polos motivos que vamos a explicar agora de seguido. Se somete hoy al Pleno un sobrecoste de casi 1 millón de euros en las obras de la reforma de la cubierta del Estadio de Riazor, la única obra digna de mención del pasado mandato. Nos sorprende con un expediente dudoso y un sobrecoste de casi un 14% a mayores del presupuesto en el que fue adjudicado. Y hay que señalar que no es la primera modificación de dicho presupuesto, puesto que en la Junta de Gobierno local, de fecha 8 de noviembre de 2018, ya se aprobó un modificado por un importe de 210.200 euros, es decir, a un mes escaso de que el Gobierno municipal de Marea Atlántica diese por terminadas las obras. Con toda seguridad ya se conocían, puesto que se habían ejecutado, los costes de las modificaciones realizadas en la estructura de la cubierta, al parecer por la intervención de la dirección facultativa de la obra. Por tanto, aquí de lo que estamos hablando es de una ocultación premeditada y una falta de transparencia clara, además de plantear todas las dudas existentes sobre que deba ser el Ayuntamiento quien deba hacer frente a este coste, tal y como vamos a explicar. Marea Atlántica quiso demostrar la cuadratura del círculo saltándose todos los procedimientos. Hagamos memoria. En el año 2011, el Gobierno del PP contrató un informe sobre el estado de la cubierta de Riazor. En 2013, ese Gobierno local encargó el proyecto de la reforma. En 2014 se licitó la obra y en 2015 se adjudicó y se firmó el contrato. Pero llegó Marea y tomó la decisión de tirar por tierra todo el trabajo realizado hasta entonces, en su afán de paralizar la ciudad. Buscó todas las excusas, incluso diciendo que el proyecto licitado y el contrato no eran viables, excusas que fueron descartadas por varios informes realizados por expertos universitarios. Como era previsible, tras 2 años sin hacer absolutamente nada, en 2017 un temporal se lleva parte de la cubierta del Estadio de Riazor, obligando a suspender partidos y llevando a la ciudad a las portadas de los informativos por la ineficacia de su gobierno local.
Ante semejante ridículo, la Marea acudió a su repleto cajón de promesas incumplidas, ya se habían agotado casi la mitad de su mandato, y tuvo que afrontar la realización de un proyecto a toda prisa. Se dejó seducir por la oferta que se comprometía a ejecutar en 4 meses un proyecto licitado para 12 meses y le adjudicó el contrato a esa empresa. Lo ocurrido desde esa adjudicación se llama chapuza. Cuando en lo que se llama a folla de ruta de ese proyecto se establecen los pasos a seguir coa máxima prioridade, nadie se percata de que non se contempla la contratación de la dirección facultativa de la obra. Hecho este que va a resultar fundamental en el no cumplimiento del plazo de ejecución, tal y como reconoce el técnico municipal en su informe, siendo la causa de sucesivos aplazamientos de la fecha de finalización de las obras. Pero todo era válido para conseguir el objetivo final, que era conseguir una foto previa a las elecciones municipales de la única obra de identidad ejecutada en todo el mandato. Hoy sabemos que esa foto nos costará 1 millón de euros más. Una foto, señores de Marea, de más de 8 millones de euros. Una foto que es símbolo de que la única obra de todo un mandato, y no una gran obra, de un mandato nefasto para la ciudad, nos costaría más de lo que pensábamos. Una vez expuesto que la tramitación del expediente en manos de Marea Atlántica ha dejado mucho que desear, estamos ya en otro mandato y, por tanto, debemos analizar qué hacer ahora. Y a este Grupo Municipal del Partido Popular no nos parece que lo más adecuado sea que este nuevo Gobierno acepte este asunto de buenas a primeras. Que la primera decisión en materia de deportes sea el pago de una factura imprevista por una obra, en lugar de servir para realizar alguna iniciativa de impulso del deporte de base o para la mejora de las infraestructuras deportivas de las que está necesitada esta la ciudad, es algo que lamentamos. Y centrándonos en esa factura, no seremos nosotros los que neguemos que la ciudad pague lo que debe. Pero antes de que los coruñeses tengamos que prepararnos a pagar esa foto y esa chapuza, reiteramos la petición que hicimos el pasado viernes en la Comisión de Hacienda. Queremos que se estudie euro a euro, si es necesario, el sobrecoste de la obra. Queremos que se depuren las responsabilidades y que se delimite qué parte es consecuencia de la negligencia del Gobierno de Marea y cuál no. Y queremos que se haga antes de aceptar la dotación de esta partida para pagar la factura. Hemos presentado esta enmienda para que se retire del expediente el suplemento de crédito, hasta constatar qué parte de responsabilidades tiene el anterior Gobierno municipal. El resto de asuntos que figuran en el punto número 5 no tenemos absolutamente nada que objetar. Gracias, señor Deus. Señor Laje. Gracias, señor Rey. Bueno, en primeiro lugar, agradecer pola forma e tamén polo fondo a aportación feita por o Grupo Municipal de Ciudadanos. Señora Martínez, teño que dicirlle que coincido ca forma de poñer sobre a mesa este asunto, entre outras cuestións porque compartimos con vostede a necesidade de que se actúe con transparencia e, desde logo, que non haxa ningún tipo de privilexio. Pensamos que ese é o camiño e o que estamos a facer pois, é transitar por ese camiño, como non podía ser de outro xeito. Quero responder con claridade a proposta que fixo agora o Bloque Nacionalista Galego. É unha proposta que me parece que é moi contundente, moi concisa e moi clara, e quero dicirle, señor Jorquera, que a asumimos como propia, como se fose unha emenda, e, polo tanto, o que lle podo dicir é que o Goberno establece un compromiso claro en torno a que o pago desa factura se vai a facer sempre e cando haxa as garantías suficientes e se teña feito a comprobación que corresponde sin que quede ningún tipo de dúbida. Penso que abordar unha cuestión destas características só se pode facer desde unha formulación rigurosa. O que a ninguén se lle escapa é que estamos a falar dunha situación coa que nos atopamos a chegada ao Goberno e que intentamos resolver da mellor forma posible, facendo dúas cousas que eu creo que se poden entender perfectamente por parte de calquera cidadán, que, por unha banda, investigar, é dicir, coñecer cal é o orixe dun desvío que alcanza un 12%,
Eu non vou a entrar na especulación de si coinciden as cifras das propostas das empresas, porque creo que é un terreo sinuoso e perigoso o da especulación en torno a ese tipo de cuestións. Creo que o que hai é que moverse con certezas, e as certezas teñen que vir derivadas precisamente de que teñamos a seguridade no que imos a facer. Pero ao mesmo tempo que a este goberno municipal lle chamou a atención, e é obvio, creo que é obvio que non tivo responsabilidade algunha no mesmo, coa mesma non nos desentendemos, é dicir, non somos persoas nin un goberno irresponsable, e somos conscientes de que cando os servicios técnicos municipais poñen sobre a mesa unha situación que hai que estudiala. E o que estamos é estudiándoa, investigándoa, pero ao mesmo tempo, para que o debate non sexa un debate hipócrita, hai que saber que cando hai casi 1 millón de euros nunha factura afecta de forma decisiva o período medio de pago. Entón, eu o que espero é que os mismos que despois poden ter a tentación de utilizar os períodos medios de pago como unha arma arroxadiza frente aos gobernos, sexan capaces de asumir as posicións que están defendendo. E penso que aí pode haber unha certa incoherencia. É obvio que non é igual unha factura de 10.000 euros que a factura de 1 millón de euros. Por lo tanto, creo que hai que ser coherentes nese sentido. Eu o que vexo é un grado de coincidencia importante a parte dos, digamos, daquelas cuestións que aínda colean despois dunhas eleccións municipais. Penso que se está intentando facer un debate de eleccións municipais cando esa páxina do libro xa pasou, ou do que sucedeu nos 4 anos anteriores. Todos podemos recurrir ás hemerotecas e seguramente neste salón de plenos o fagamos. Eu si lles quero decir ao Grupo Municipal da Marea que temos unha coincidencia na emenda, a asumimos como tal, polo tanto, a facemos nosa. É unha emenda na que nos sentimos recoñecidos, entre outras cuestións, porque é o que está xa facendo o Goberno. A emenda vai nun sentido que, por certo, vai no mesmo sentido que acaba de decir o señor Deus. O único que pasa é que aquí intentan axusticiarse para saber de quen son as responsabilidades políticas. Eu creo que as responsabilidades políticas quedaron depuradas nas pasadas eleccións municipais. Cada vez que hai unhas eleccións municipais, esas responsabilidades políticas, señora Mato, son municipais. A de quen firma, a de quen o asume, son outro tipo de cuestións. Pero as responsabilidades políticas son de orden municipal. Por lo tanto, facemos nosa a emenda da Marea Atlántica e sobre o que teña, sobre outras cuestións que se comentaron aquí, pois, supoño que quedan para outra intervención. Grazas, señor Laje. Para a quenda de réplica, señora Martínez. Nada, muy breve. Desde este grupo de ciudadanos pedimos y exigimos que a partir de ahora se lleve un control exhaustivo de cada contrato, de cada factura, de cada documento y que sigan buscando por si hay más pendientes aún de aflorar. Las facturas ya comprometidas creo que hay que pagarlas. Es evidente que estos primeros meses del nuevo mandato estaremos pagando errores del pasado, el pago de tarde de facturas, el pago de facturas irregulares por encontrarse dentro de un marco contractual caducado o judicializado, el corregir proyectos planteados a toda prisa sin medir las consecuencias. Desde Ciudadanos, y no me cansaré de repetirlo, no hemos llegado aquí al Concello para bloquear, sino para poder aportar cordura y coherencia, y en este sentido creemos que es necesario pagar lo que se debe, una vez analizados todos los informes y verificado lo que debe pagar el Concello, y extender ese crédito para no incurrir en futuros errores. Aprendamos de los errores cometidos, que se reconozcan, que se asuman responsabilidades y empecemos a hacer las cosas bien. Pasemos página y avancemos. Moitas grazas, señora Martínez. Señor Jorquera. Moitas grazas. O BNG non se opón a que exista esta reserva de fondos. O que queremos é que non se efectúe o pago até que haxa garantías suficientes de que este sobrecusto non obedece a unha mala praxe por parte da xudicataria. Nese sentido, sentímonos satisfeitos co compromiso que acaba de verbalizar
o portavoz do Grupo Socialista. Por ese motivo, votaremos en contra da emenda do Partido Popular e imos votar a favor da emenda presentada por Marea Atlántica porque creo que a filosofía de fondo é a mesma que o BNG manifestou na súa intervención inicial. Con todo, quero decir que nos facemos algún matiz ao redactado, aínda que o voto será favorable. Non nos gusta a frase final, e explico por qué. Di textualmente, ademais desta depuración, solicitaránse todos os informes técnicos e orzamentarios, tanto internos como, se procede, externos. Nos consideramos que este Concello ten uns excelentes técnicos, fiámonos total e absolutamente do seu rigor, da súa solvencia, da súa independencia, polo tanto, consideramos que non é necesario recurrir a informes externos. Con todo, insisto, estamos de acordo en calquer caso coa filosofía de fondo e non imos a poñer ningún obstáculo a que poida prosperar esta emenda. E, por último, unha última consideración de carácter xenérico, xa sin centrarme nos asuntos concretos que centraron o debate, como foi, sobre todo, o sobrecusto da reforma das cubertas do estadio de Riazor e as facturas á compañía de tranvías. Creo que dos asuntos que se están debatindo tamén se conclúe a necesidade de extremar o rigor na elaboración e execución dos orzamentos para evitar o recurso sistemático a recoñecementos extrajudiciais e obrigas e imputar nos orzamentos cos conseguintes modificativos de crédito. Nese sentido, no acordo suscrito entre o BNG e o Grupo Socialista, creo que ese compromiso tamén figura no acordo suscrito entre a Marea Atlántica e o Grupo Socialista, existe o compromiso de comenzar a negociación dos orzamentos do seguinte exercicio no mes de setembro do exercicio anterior, polo tanto, de iniciar a negociación do proxecto de orzamentos para o 2020 o vindeiro mes de setembro. Agardo, por tanto, que a negociación dos orzamentos de 2020 permita tamén mellorar estas cuestións. Nada máis e moitas grazas. Grazas, señor Jorquera. Señor Martínez. Gracias. Aclarar, bueno, celebro en primeiro lugar que tanto o Partido Socialista como o Bloque Nacionalista Galego se sumen á emenda e que compartamos a filosofía de fondo e que mediante a súa incorporación pois se incremente a seguridade nesta cuestión para o interese xeral do Concello. Unha aclaración, os informes externos utilizar a apelación a informes externos como un sinónimo de desconfianza nos traballadores do Concello é un argumento perigoso, porque o Consello Consultivo fai informes externos, os organismos supervisores fan informes externos, as consultas aos ministerios ou a Xunta de Galicia tamén son ao cabo informes externos. E nese sentido ia a emenda de deixar aberta a porta que se procede e se o Goberno así o decide no seu momento poida reforzar aínda máis a seguridade con algún deses, acudindo a outra instancia. Eu celebro que, escoitando o señor Deus, celebro que a liña que seguiu durante 4 anos a anterior portavoz siga vixente. E digo que o celebro porque si 4 anos máis desa liña hiperbólica e macarra significa que en 2023 a dereita volve a ser minoritaria neste pleno, pois será unha boa noticia. Pero mire, señor Deus, céntrese un pouco no actual goberno e non minta. Na obra de Riazor, o goberno municipal non se deixou seducir por ningunha contratista. O procedemento regrado e transparente de contratación. En Riazor non se suspenderon partidos e, en xeral, faíseme difícil que o PP dea leccións de nada cos seus antecedentes, non só de goberno, tamén penais, pero que o faga precisamente en Riazor, despois do fiasco do anterior contrato ao que renunciou a propia xudicataria por consideralo inasumible, despois do desastre e do sobrecusto da obra do Parrote, pois é sorprendente que nos veñan a dar leccións de eficacia e de control do gasto nas obras. En definitiva, celebro que a
polo que parece a emenda poida sair adiante, se incremente a seguridade xurídica e a protección do interese xeral do Concello neste expediente e podamos votar a favor. Nada máis. Grazas, señor Martínez. Señor Deus. Sí, muchas gracias, señor. En el Pleno se ve que no cambian, ¿no? Cuando gobernaban se hacían ustedes las víctimas y la culpa era siempre del PP o de los demás. Y ahora que no son gobierno, pero son socios del equipo de gobierno, continuamos con ese victimismo. Pero deben darse cuenta de una cosa, que han gobernado durante 4 años y que ahora la herencia es suya. Ustedes son los responsables de lo que no ha pasado durante estos 4 años en la ciudad, y no ha pasado casi nada bueno, y son responsables también de lo que sí ha pasado, y ha pasado poco. Por tanto, son ustedes responsables de esta desfeita en todo el proceso seguido para realizar las obras de la cubierta de Riazor. Sí se han suspendido partidos en Riazor, el del Celta. Entonces, lo debería usted recordar. Bien. Miren, ustedes consintieron seguir adelante con la contratación de un proyecto de ejecución a unas sabiendas, según dice el informe técnico municipal, que la documentación base entregada sobre el estado de la estructura de la cubierta era insuficiente e incompleta. ¿Cómo se puede tramitar y aprobar un proyecto de ejecución en donde se contrata un proyecto y una obra? ¿Cómo se puede continuar cuando el propio informe técnico municipal dice que la documentación base era incompleta? Por eso, la Dirección Facultativa ordenó la modificación de esa estructura, aumentando en algunas partidas los kilos de hierro hasta en una cuantía de un 30%. O sea, la anterior estructura se caía. Solo por esto tendría que haberse hecho una paralización de las obras, un recálculo de la estructura, una tramitación de un nuevo proyecto y aprobar la modificación del presupuesto. Pero aquí lo que se hizo é o vai facendo, con las prisas por llegar a esa terminación de las obras antes de las elecciones municipales. Ni siquiera en ese modificado que hicieron en noviembre de 2008, un mes antes del remate de las obras, tuvieron la decencia de incluir esas modificaciones que ya se habían construido en la estructura, ocultándolo y apareciendo una factura en marzo del año 2019 y ocultándola hasta después de las elecciones, factura que se ha encontrado el actual equipo de gobierno. ¿Cómo se puede dar la máxima puntuación técnica a una empresa que redacta un proyecto en el que sabe que su parte fundamental, la estructura, está mal calculada y iba a sufrir modificaciones? ¿Cómo se puede dar prioridad a esa folla de ruta a sabiendas de que, como se reconoce en el informe técnico municipal, era imposible conocer de una manera completa y detallada lo realmente ejecutado? Otra parte que se suprimió en el pliego del contrato fue el control que tenía que hacer la Dirección Facultativa con la emisión de un informe, y se dijo que se iría haciendo durante la obra, asumiendo que evidentemente se iban a producir esos sobrecostes. Fue el retraso en la adjudicación de ese contrato de dirección facultativa la que impidió acabar la obra en plazo en esos 4 meses antes del comienzo de la Liga, lo que obligó a suspender a afectar las gradas, a cerrar el estadio y numerosas gradas en la celebración de esos partidos de fútbol, dando una imagen deplorable. Y fue la Dirección Facultativa la que tuvo que asumir los ajustes y las correcciones necesarias sobre ese proyecto de ejecución adjudicado. Lo que dice el señor Laje en torno al periodo medio de pago, yo creo que eso no tiene mucha razón de ser. Es una factura de 1 millón de euros que no va a bajar notablemente esos 47,6 días de retraso en el pago de las facturas a los proveedores del concello. Por mucho que diga usted, la influencia no va a bajar a menos de 30 días esta factura porque se deje pendiente, y nosotros lo que pedimos es simplemente responsabilidad, no es poner palos en la rueda, es ser responsables, depurar las responsabilidades y saber de dónde han surgido y qué ha producido estos sobrecostes. Muchas gracias.
Gracias, señor Deus. Señor Laje, turno para la réplica. Moitas gracias. Señor Deus, me imagino que yo terán dito ou escrito é imposible soster nin en público nin en privado que unha factura de 1 millón de euros non afecte o período medio de pago a provedores. E eu o que pido é un pouco de rigor. É dicir, se poden ter posicións diferenciadas, pero que non afecta 1 millón de euros ao período medio de pago a provedores no noso Concello. Creo que é algo que vostede debe de consultar con quen considere, pero desde logo, xa yo digo que yo escribiron rematadamente mal, porque non sei entón daquela que é o que afecta ao período medio de pago. En calquera caso, vostedes queren facer un enxuiciamento político do anterior goberno e está na súa... É dicir, poden facelo. A nós o que nos interesa é falar do 2019 para adiante. E se temos que falar do 2019 para atrás, o faremos. O que está claro é que hai unha incoherencia manifesta, porque todo o que vostede dixo aquí e o que sostén o seu grupo non é nin máis nin menos que o que dixeron o resto de grupos, pero non é nin máis nin menos que o que fixo o goberno municipal. O goberno municipal, cando se atopa con casi 1 millón de euros e un 12% de desviación, non se calou, non houve opacidade, o que houve foi transparencia. Houve un anuncio claro, un anuncio no que se dou pasos. Se anunciou unha investigación e se pediron informes aos diferentes servicios. É dicir, non se fixo nada de cara á galería. Evidentemente, as responsabilidades serán de a quen lle correspondeu exercer o goberno durante os 4 anos anteriores. Aquí se falou por parte do Grupo da Marea de que o modificativo non estaba pactado. Evidentemente, o importe correspóndese coa xestión que se fixo con anterioridade do goberno anterior. Non creo que haxa moito que pactar sobre algo se non se abonaron 3 millóns de euros durante o período anterior. O que fai este goberno non é ver cousas raras, simplemente asume a xestión ordinaria. E cando ve cousas que lle chaman a atención, como a desviación de 1 millón de euros, abre unha investigación. Por lo tanto, claro, facemos propia enmenda porque xa é o que estamos facendo. É dicir, cando o grupo do BNG pide que haxa garantías, o grupo de Ciudadanos pide que haxa garantías, o mesmo. Eu o que lle digo ao Partido Popular é que poden retirar a emenda se realmente o que queren é que haxa garantías. Se o que queren é abrirlle unha investigación política ao anterior goberno para saber quen autorizou esa forma de proceder, eso é outro conto. O que sí lle podo decir, señor Martínez, é que ao comenzo deste mandato decía vostede que non tiña nada que ver co anterior. E é certo, neste mandato o diálogo ten sido unha ferramenta e o vai a seguir sendo. Penso que non bloquear, estamos de acordo en non bloquear, en dar seguridade, en ser capaces de que non haxa dúbidas en torno ás facturas que se pagan e, sobre todo, o que quero reiterar é a capacidade de diálogo deste goberno. Creo que demos exemplos sobrados e os vamos a seguir dando, porque non entendemos que sexa de outro xeito. Por certo, tamén cando a alcaldesa se reúne co presidente da Xunta, porque o dixemos no primeiro pleno, nós non llevamos a aplicar cordóns sanitarios a ninguén. Os intereses da cidade e os intereses das coruñesas e dos coruñeses están por riba de todo. E, polo tanto, falaremos con todos os grupos e falaremos con todas as administracións. O que sí lle podo decir e anunciar hoxe é que o compromiso que hai coa Marea Atlántica e co Bloque Nacionalista Galego de comenzar a negociar os orzamentos se vai a facer. E antes do 30 de setembro comenzaremos a negociación dos orzamentos do 2020. O compromiso que ten o Grupo Socialista e o compromiso que ten este goberno é un compromiso claro, coa maioría progresista e, desde logo, falando tamén cos restantes grupos. Agora, se vostedes o que queren é saldar contas anteriores entre grupos ou con confrontacións que tiveron no mandato pasado, aí non nos van a topar. Nos van a topar intentando dar solucións. E sabemos que haberá problemas e saberemos que non sempre poderemos estar de acordo. Pero, desde logo, non sei se é un pacto á coruñesa ou se lle pode denominar de outro xeito. O que sí lle podo decir é que o comenzo deste mandato non ten nada que ver co anterior. Cada un que evalúe as súas responsabilidades. As nosas é mirar cara adiante e tratar o mellor posible a todos os grupos e buscar acordos. Tamén nos modificativos. E, nese sentido, lle digo que seguramente se teñan cometido erros, pero non con ninguna mala intención. Todo
todo erro é unha oportunidade para aprender e nós estamos intentando aprender todos os días ca mellor intención. Nada máis e moitas gracias. Grazas, señor Laje. Rematada a quenda de intervencións, procedemos á votación dos asuntos, como xa se dixo, por separado. En primeiro lugar, se votará o asunto 4 da orde do día correspondente ao expediente. As enmendas van no punto 5, señora Camián. Sí, vamos co punto 4 que non ten enmenda. Votos a favor. Moi ben. Votos en contra. Abstencións. Queda, polo tanto, aprobado. Agora sí, o punto 5. En primeiro lugar, se votará a enmenda presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular e a enmenda de retirada. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións non hai, decae a enmenda. Polo tanto, xa aceptada a enmenda presentada polo Grupo Municipal da Marea Atlántica polo propoñente señor Laje Tuñas, se integra no texto do acordo a enmenda que se presentou polo Grupo Municipal da Marea e se pasa a votar o expediente M2/2019 co texto xa incorporado. Procedemos a esa votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Ben, queda, polo tanto, aprobado e pasamos xa ao punto 6 da orde do día. O plan económico financiero ten, señor Laje, 3 minutos para unha exposición inicial. Gracias, señor Rei. Moi brevemente, estamos diante dun documento que se elabora como consecuencia dos resultados da liquidación do ano 2018, polo tanto, do incumprimento da regra de gasto nese exercicio. En base aos datos da liquidación, a Dirección Xeral de Política Financiera da Xunta de Galicia solicita o pasado 25 de abril a elaboración do Plan Económico Financiero conforme o establecido na Lei Orgánica 2/2012 e, polo tanto, o que se dan os pasos necesarios para a confección do Plan Económico Financiero. En data 30 de abril, a anterior alcaldía fai a solicitude aos servizos técnicos municipais para que, dentro dos plazos reglados, se dé trámite á súa elaboración. Neste caso, o que fai o Goberno actual é recoller o documento que se elaboraba, que estaba elaborado, e introducir algúns cambios. O documento o que indica é que a obriga de elaborar este plan se deriva, como lles decía antes, de incumprir a regra de gasto. O incumprimento ten causa na utilización de remanentes líquidos de tesourería do ano 2017 para financiar obrigas no ano 2018. Teño que decirles que se trata dun plan que non precisa de medidas a adoptar, é dicir, non estamos a falar de medidas extraordinarias, non estamos a falar dunha cuestión de saneamento da facenda municipal, simplemente se trata de viabilizar o gasto, adaptalo ao cumprimento da regra e, polo tanto, na súa execución, contemplar as variables que están recollidas na Lei de Estabilidade Orzamentaria. En calquera caso, respecto do documento que estaba xa co que se atopou este Goberno, o que fixemos foi introducir algúns pequenos cambios que o que fan é elevar o teito de gasto en preto de 2 millóns de euros, concretamente en 1.731.155. Estamos a falar dunha cantidad que para o ano 2020 sería de 226.317.561 e o que se busca, nin máis nin menos, a espera de que haxa goberno en España e a espera de que poida haber avances nas negociacións entre a Federación Española de Municipios e Provincias e o Ministerio de Facenda, pois se espera que haxa cambios importantes, cambios sustanciais, cambios que veñen demandando o conxunto de corporacións locais xa desde fai anos, tanto para mellorar a propia Lei de Facendas Locais como para poñerlle fin pois á mordaza que lle colocou o señor Montoro ás finanzas dos concellos e deputacións, en definitiva das corporacións locais, e que
situou os concellos como presuntos culpables de casi todo, sendo na súa meirande parte administracións responsables. Quero recordar que se non fose polo caso dos concellos de Madrid e de Valencia, de infausta recordo pola súa neglixente xestión en mans do Partido Popular no seu momento, os concellos non se terían posto no foco, nese foco, que o que fixo foi pervertir completamente a situación das finanzas municipais. Creo que hai que facer da necesidade de virtude. Isto foi unha oportunidade durante todos estes anos tamén para o saneamento das facendas locais, pero as consecuencias teñen sido, en algúns casos, pois moi severas, teñen sido duras e teñen sido graves en moitos casos. Por lo tanto, agardemos que haxa cambios normativos que permita unha mellor xestión do orzamento municipal. Moitas grazas, señor Laje. Señora Martínez. Pois entendemos que este plan económico financeiro sexa unha medida obrigada despois de que o Concello superase o teito de gasto no 2018. Entendemos tamén que é viable a proposta feita, pero creemos que o Goberno debe traballar para que non se chegue máis a esta situación. Así pois tamén neste asunto destacamos a exixencia de ter un control máis exhaustivo das contas, neste caso concreto sobre entes tamén como o INCE, o Consorcio de Promoción da Música, o Consorcio de Turismo e Congresos, a Fundación Emalsa, a Fundación Luis Seoane e o Fondo Galego de Solidariedade, non só durante a vixencia deste plan presentado, senón sempre, continuamente. E tamén pedimos máis axilidade. A liquidación de 2018 tiña que estar presentada o 1 de marzo deste ano, chega con retraso, como nos últimos anos, pero tamén é certo que o actual Goberno tiña que ter actuado con máis premura. Agradecemos, pois, que se vai a levar ao primeiro pleno ordinario. Non pode ser que non teñamos acceso, o sea, que teñamos acceso tan tarde á liquidación. Non debemos esquecer nunca o importante, perdón que me repita tanto, que é a transparencia de cara aos cidadáns e de cara á corporación cun Goberno en minoría. Creo que este Goberno debe marcar a diferencia coa anterior, ten tempo para mellorar os rexistros nos pagos e utilizar todo ou parte do superávit do ano pasado en inversións sostibles, sempre cumprindo, por suposto, co resto dos requisitos. E sempre tendo en conta que as obras que se vayan a levar a cabo sexan para solucionar problemas de calidade de vida e non se trate de gastar por gastar para sair en prensa, e si se trate de facelo de maneira eficiente ao menor custe posible. E como os recursos son escasos, priorizando aquel gasto que afecte a máis persoas e ou máis sectores sociais e económicos en conxunto. Grazas, señora Martínez. Señor Jorquera. Moitas grazas. O BNG, como non podía ser de outro xeito, considera que hai que ser riguroso na xestión das finanzas públicas para asegurar a súa sustentabilidade. Por esta consideración nada ten a ver coas políticas austericidas que, utilizando a crise como pretexto, puxeron o foco no recorte do gasto público, políticas que teñen o máximo exponente no Estado español na reforma exprés do artigo 135 da Constitución española. Quero lembrar que a crise non se orixinou por mor dun gasto público excesivo. O gasto público por habitante en Galicia e no conxunto do Estado español era e é moi inferior á media da Unión Europea. A crise orixinouse no sector financiero e orixinou no sector financiero, e se algo puxo en perigo a sustentabilidade das finanzas públicas, entre outras cousas, foi a grande mobilización de recursos públicos para salvar a banca e imputar as súas perdas ao conxunto da sociedade. Bueno, todo isto que acabo de decir parece unha digresión, pero vou centrar a intervención agora en explicar por que facemos estas manifestacións. Facemos estas manifestacións porque daquela reforma da Constitución derivou un paquete legislativo que, no caso dos concellos, limitou ao máximo a súa capacidade de investimento e contratación, até o punto de deixar en papel mollado en moitos aspectos a autonomía municipal, e mesmo deu lugar á institucionalización do absurdo, como é, dende o noso punto de vista, o caso que agora nos ocupa. Por que digo institucionalización do absurdo? Porque a elaboración deste plan económico e financeiro é froito dunha solicitude da Dirección Xeral de Política Financiera da Xunta de Galiza, o órgano encargado de tutelar os concellos neste aspecto,
por mor do incumprimento da regra e teito de gasto na liquidación dos orzamentos de 2018. Ben, por que se incumpriu esta regla? Porque se usou o remanente das liquidacións orzamentarias de 2017 para financiar modificacións orzamentarias en 2018 por un total de algo máis de 2.600.000 euros. En definitiva, usouse aforro xerado en 2017 para financiar modificacións orzamentarias en 2018. Ben, é isto mau? Non, non é mau. Ameazaría moito máis a sustentabilidade económica do Concello, por exemplo, recurrir a endebedamento. Por lo tanto, ameaza a sustentabilidade económica do Concello? Non. É ilegal? Tampouco. O propio documento que agora se debate o di. Permítanme que cite un apartado deste documento textualmente. A magnitude do remanente líquido de tesouraría para gastos xerais, así como a súa utilización como fonte de financiamento para modificacións orzamentarias, están reguladas e permitidas especificamente na normativa reguladora das facendas locais. Precisamente por tratarse dunha magnitude que únicamente existe no ámbito local, as especialidades do seu tratamento orzamentario e contable non están recollidas no desenvolvemento da normativa reguladora de estabilidade orzamentaria, na que os cálculos se levan a cabo en termos de contabilidade nacional. É dicir, aínda que non é ilegal, nin ameaza a sustentabilidade económica do Concello, como na normativa reguladora da estabilidade orzamentaria os cálculos están feitos en termos de contabilidade nacional sen ter en conta a especificidade das facendas locais, requírese o Concello a que presente un plan económico e financeiro. E cal é a consecuencia de todo isto? Que o que se nos presenta é un plan económico sen medidas o cumplimento dun simple requisito formal. Ben, a consecuencia da merma da autonomía local que leva a institucionalizar o absurdo, porque estamos ante cuestións que representan a institucionalización do absurdo. En calquer caso, como a sustentabilidade económica do Concello non está ameazada, o plan, o informe sobre estabilidade orzamentaria é claro a ese respecto. Como estamos ante o cumplimento dun mero requisito formal, como os cambios introducidos non nos merecen ninguna reserva, como elevar un pouquiño o teito de gasto para o vindeiro exercicio e a previsión para o 2020, o BNG votará a favor. Pero fai constancia de que estes cambios normativos conducen a este tipo de situacións absurdas, por eso tamén desexamos que no Estado se abra un novo período que permita cometer a reforma, se me permite a expresión, destas contrarreformas. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Señor Martínez. Gracias, señora Rei. Pois suscribo en boa medida a intervención que acaba de facer o voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Antes de comezar con este punto, unha acoutación ao punto anterior, señor Laje, se quixésemos saldar contas pendentes do pasado mandato, non teríamos feito unha emenda e non teríamos votado a favor. Teríamos probablemente votado en contra agora e máis veces no futuro. Se cadra non me expliquei ben. Efectivamente, o plan económico financeiro que debatemos e votamos hoxe en realidade é unha mera formalidade, non ten medidas coercitivas, as perspectivas económicas son boas, tanto para este exercicio e para o vindeiro. É unha sorte, porque en 2015 tiñamos un plan de axuste bastante máis severo, herdado do goberno anterior, que de non ter sido cancelado probablemente hoxe tería borrado dun plumazo algúns dos debates máis importantes que temos en termos de cidade. Non sería posible falar da participación do Concello nun consorcio, nunha sociedade pública para a recuperación do borde litoral, e non sería tampouco posible imaginar que o Concello poida mesmo participar da xestión directa da cidade de Astic na fábrica de armas, como tampouco foi posible até que conseguimos cancelar ese plan de axuste, algo tan de sentido común, pouco gravoso para a facenda local como era a incorporación do Concello á Fundación CITIC. Temos efectivamente que aprobar un plan económico financeiro porque incumprimos a regra de gasto. Nun dos anos onde o Concello tivo un maior grau de execución orzamentaria, case un 82%, que é un dos
niveis máis altos dos últimos 10 anos, tanto no global do orzamento como no capítulo 6. E, efectivamente, que é a regra de gasto? A regra de gasto que incumprimos e que nos leva a aprobar un plan económico financeiro? Pois unha mala medida ao servizo dun mal modelo no que, ademais, os veciños e, por tanto, os concellos e, por tanto, os veciños e as veciñas, pois son inxustamente castigados, porque, ademais, aplica ás administracións locais un tratamento para un mal que as administracións locais, agás casos contadísimos que coñecemos todos e todas, non causaron. A porción da débeda causada polos concellos é menor. Sen embargo, pois os concellos se ven efectivamente amordazados cunha normativa, en realidad, cun entramado normativo que vulnera a autonomía local consagrada tanto pola Constitución como pola Carta Europea correspondente. E é, ademais, ao final, con outras medidas que agora me referirei, un factor de debilitamento das administracións públicas e, por tanto, de indefensión para a maioría social e a xente máis vulnerable que a que máis necesita das administracións públicas. Nós non defendemos, cando gobernábamos, a regra de gasto, non a imos defender agora que estamos na oposición. Se chegamos ao punto de considerar, mesmo no Partido Socialista, que a reforma do artigo 135 da Constitución foi unha traizón, pois non tería ningún sentido que logo estivésemos de acordo cos subprodutos desa reforma constitucional. Outro día, cadrei co concelleiro de Deporte na radio e se queixaba, con razón, por diante, do resultado que tivo para as administracións públicas as políticas de persoal impostas dende o Estado, as taxas de reposición draconianas, e eu dicíalle que me alegraba de escoitalo, que me alegraba porque non o escoitei en 4 anos aquí, e cando o goberno municipal moitas veces explicaba neses termos algúns dos problemas que tiña para cumprir obxectivos, me parecía que estivésemos falando de fadas, e non é así. Eu creo que hai cousas de esquerda que vou dicir cando un está na oposición e tamén cando está no goberno, e eu me gustaría dicilas agora que estamos debatendo sobre un expediente que ven da xestión da Marea Atlántica, pero porque as vou repetir tamén ao longo deste mandato, se chega ao caso de ter debates similares relacionados coa xestión do novo goberno. As taxas de reposición draconianas son un problema para as administracións públicas e non as defendemos antes e non as imos defender no futuro, dificultan a prestación de servizos públicos de calidade, precarizan o traballo dos funcionarios e as funcionarias e nesa batalla, se hai no plano que sexa, poderán contar coa Marea Atlántica. A regra de gasto e todo o resto dos subprodutos da normativa austericida é incompatible coas políticas que a maioría social demanda, coa recuperación de capacidades para o sector público. Nesa batalla tamén nos van a topar e incluso diría que o período medio de pago, aínda que hai que exixir que un goberno o cumpra porque as consecuencias que ten incumprilo son desproporcionadas e son inxustas, tamén hai que dicir que é un mal indicador. É un indicador que non mide adecuadamente o verdadeiro problema ou a verdadeira preocupación que pode ser as dificultades dos pequenos proveedores para cobrar polo seu traballo, pero nin é un bo indicador, nin se axusta as consecuencias do incumprimento a ningún principio de racionalidade para unha administración pública. Digo agora, direi no futuro, pensábamoslo cando estábamos a fronte do goberno, pensámoslo agora que estamos na oposición como municipalista e como parte dunha organización municipalista que creo na democracia local e no poder da proximidade. Nada me gustaría máis que a derrogación de todas estas mordazas que coutan capacidades á administración local, sexa cal sexa o goberno que se beneficie desa derrogación. Grazas, señor Martínez. Señora Gallego. Muchas gracias. Buenos días a todos. Bueno, en primer lugar, me gustaría recordarles que la Ley de Estabilidad Financiera pues, se aprobó por unas circunstancias, porque el Gobierno de Zapatero dejó a España al borde del rescate. Estábamos en quiebra técnica, ¿no? Y España hasta ahora, era el país que más estaba creciendo de toda Europa. Medidas para sanear la economía en un momento puntual y que se han ido extendiendo en el tiempo. Bueno, pues a ver, pero medidas como la regla de gasto es algo evidente, no se puede gastar más de lo que se tiene. O como el periodo medio de pago, que se establezca en 30 días, que aquí se incumple y desde luego no va a ser por la factura del Estado. Después hablaré un poco de este tema. Lo del pleno de hoy, señor Laje, no es gestión ordinaria.
para nada. O sea, pagar un sobrecoste de 1 millón de euros, o por lo menos reconocerlo, no es gestión ordinaria. Es ilegal un sobrecoste de más de un 10%, y eso lo sabe cualquiera. Esa factura, aunque tenga los informes que tenga, va a tener un reparo como una catedral. Yo lo que veo aquí es, en el pleno de hoy, un blanqueo por parte del Partido Socialista de la gestión de la marea clarísimo. Entrando en el plan económico, bueno, pues lo que dice la ley, no la Xunta, sino la ley, dice que ha de contener como mínimo la siguiente información: las causas del incumplimiento de la regla de gasto. Pues sí, se recoge como causa del incumplimiento la utilización del remanente de tesorería para gastos generales. Pero no se adopta ninguna medida salvo controlar la ejecución de los ingresos y gastos durante todo el periodo de vigencia, que son 2 años también por ley. Pues yo les diré que aquí, como lo más natural, saltarse la regla de gasto, que decía el señor Martínez, bueno, nosotros usábamos el remanente y se cumplía la regla de gasto. Lo que pasa es que hay que estar pendiente de lo que se ingresa y de lo que se gasta. Eso es algo sencillo, esto no es ningún plan económico financiero, eso es la gestión pura y dura y ordinaria. Dice que también debe contener las previsiones tendenciales de ingresos y gastos, y lo incluye, pero se basa en los datos del primer trimestre del año, que pueden variar bastante, los últimos que se facilitaron al Ministerio. Y, bueno, no se hace referencia para nada al modificativo que acabamos de aprobar ahora. Este punto recoge las previsiones que se podrá utilizar remanente por importe de 2,9 millones de euros. A mí me gustaría que me aclare por qué hemos utilizado, se va a utilizar, se ha aprobado 3,9 millones de remanente líquido de tesorería para gastos generales. Entonces ya se estaría incumpliendo el propio plan. Yo creo que esa previsión ya está mal. Debe contener medidas, dice la ley. Y, bueno, aquí se dice que es de contenido formal y sin medidas. Como decíamos, una obviedad, porque especialmente que se controle los ingresos y gastos y las modificaciones que se hagan con cargo a los remanentes, pues claro, lógico. Yo espero que me aclare, eso sí se lo pido por favor, esa diferencia de ese 1 millón de euros. Contiene también las variables económicas, pero lo que no contiene, y sí forma parte del contenido mínimo según la ley, es un análisis de la sensibilidad de escenarios alternativos. Un plan que se hace para 2 años, con datos del primer trimestre del año, que es muy optimista elevando el techo de gasto para 2020, que se hace con un presupuesto prorrogado, con un modificativo previo que acabamos de aprobar y que no es tenido en cuenta, en el que se incorpora más remanente del previsto en el propio plan, pues es posible que no se cumpla. Entonces, bueno, pues debería incluir medidas alternativas y un análisis de otro tipo, por lo menos el estado de ejecución actual y otro tipo de medidas que se puedan adoptar en caso de incumplimiento. Bueno, el plan evidencia también que se ha presentado fuera de plazo. Decía la señora Lema hace un momento que a ver cuándo presentan la liquidación de la cuenta. La liquidación de la cuenta viene a este pleno, pero viene tarde. Se ha aprobado tarde, el plazo es antes del 1 de marzo. El señor Ferreiro la aprobó y la dejó firmada el 25 de marzo, pero la metió en un cajón, la escondió porque no interesaba, porque había elecciones. Pero el día 12 de abril el interventor hizo un informe y la ley dice que hay un plazo de 1 mes, o sea, desde el 12 de abril al 12 de mayo, que es cuando tenía que haberse presentado este plan y, repito, la marea dejó escondido en el cajón. Creo que llevan un mes y medio con todos estos datos, con la liquidación, con el informe de estabilidad, con el informe de morosidad, con un montón de temas que han venido hoy al Pleno y que después hablaré un poco más, guardados en un cajón. He dicho cuando empezaba que para mí este es el Pleno del blanqueo de la gestión de la marea y lo mantengo. Y lo que sí le pido es que nos aclare, bueno, pues que este 1 millón de diferencia del remanente con las previsiones del plan, y lo que sí también constatamos es que no les preocupa demasiado la situación del ayuntamiento, o sea, la pasan así un poco por encima, y esa voluntad de diálogo y de transparencia de la que hablan continuamente tampoco vemos que se esté produciendo, porque como ya se ha comentado aquí antes, todos los temas han venido al Pleno, la liquidación,
el informe de morosidad, todo, el informe incluso de la cubierta ha sido entregado con la convocatoria del propio Pleno. Bueno, por último, decir que esto es simplemente la aprobación inicial y que la definitiva, bueno, pues que la hará la Dirección Xeral de Política Financiera de la Xunta de Galicia. Gracias, señora Gallego. Señor Laje. Sí, gracias, señor Rey. Señora Gallego, supoño que acostume, digo porque vostede é veterana, neste pleno desta corporación será falar dos asuntos que tocan en cada momento da orden do día. Eu non teño ningún problema en falar dos anteriores, como vostede fixo. Entendo que necesiten varios portavoces para falar do mesmo. Non sei se vostede está censurando a intervención do señor Deus, que falou con anterioridade, non lle debeu de parecer o suficientemente convincente como para vostede ter que incidir sobre o mesmo. Suele pasar cando un non queda satisfeito das explicacións dadas polo seu grupo. Eu, desde logo, creo que non se debe de censurar nunca aos compañeiros, e menos en público. Creo que a súa intervención foi un pouco por aí, non? En calquera caso, creo que é importante destacar algo que non é menor. Nos presentamos un plan económico financiero que está avalado pola Dirección Xeral de Política Financiera da Xunta de Galicia. Se vostede ten algunha discrepancia co seu partido ou co goberno galego, ten que resolvela noutro foro. Eu non lla vou a resolver. O plan económico financiero está presentado en tempo e forma e conta co aval da Administración Autonómica. Vostede ten algunha dúbida? Pois penso que está bastante clarificado. Vostede mezcla conceptos, é dicir, o modificativo é para facer frente a obrigas de exercicios anteriores. Estamos a falar dunha previsión. Vostede tivo o atrevemento incluso de falar do crecemento económico mezclando nun totum revolutum, que xa me imagino que pode ser propio de outros tempos, mezclando todo, falando de gobernos anteriores de España, falando de situacións económicas. A realidade, non sei se será moi sospeitoso o Fondo Monetario Internacional. Supoño que sospeitoso, digamos, de izquierdoso non debe de ser. En calquera caso, as previsións de crecemento do Fondo Monetario Internacional para o ano 2009, con ese goberno que vostedes dicen que pacta con todos, en fin, cos que teñen cornos e rabo e son todos malísimos, prevé un crecemento económico para España do 2,3%, cando hai un crecemento mundial previsto dun 3,5% sobre o Produto Interior Bruto. E a previsión para o ano 2020 de crecemento do ano 2020, se é que non fora suficiente, e isto puideran decir que forma parte de algunha herencia, móvese en torno a 1,9%. Polo tanto, se falamos de cifras macroeconómicas, o Partido Socialista non xera, digamos, ningún tipo de inquietude, xera certidume, non xera ningún tipo de inquietude. É dicir, temos unha visión, creo que suficientemente consistente, a experiencia suficiente como para saber que os ciclos económicos van moito máis alá dunha conxuntura ou dunha organización política, salvo que se queira facer demagoxia. En ese sentido, recuperando, digamos, a parte máis construtiva deste debate, penso que o que apuntaba a señora Martínez por parte de Ciudadanos creo que é perfectamente asumible, e eu entronco co que decía o señor Jorquera. Penso que estamos diante dunha situación que estrangula directamente, que amordaza a capacidade operativa das corporacións locais. E, polo tanto, temos que dar cumprimento ás normas, porque non pode ser de outro xeito, é dicir, non temos plantexamentos subversivos, pero que sí somos conscientes é que temos unha posición reivindicativa, porque hai situacións que son absurdas. Sendo absurdas, eu teño que decir que o principio de estabilidade non é un problema en si mesmo. O problema é cando se toman decisións que amordazan absolutamente a calquera administración, e as decisións tomadas no seu momento polo goberno Rajoy, polo goberno Montoro e polo goberno do Partido Popular en tres direccións, non só no da estabilidade, cando se fala da regla de gasto e se fala dunha taxa de reposición que fixo inviable poder manter os servicios por parte das administracións locais, estamos diante dunha situación que non é fácil.
Penso que o señor Martínez da Marea intentou recuperar o debate anterior. Eu entendín perfectamente o que se dixo aquí. Non me refería á intervención que fixo vostede. O que lle estaba intentando dicir aos señores da bancada e señoras da bancada do Partido Popular era que non sei se querían saldar contas pasadas, se as querían saldar con vostedes. Non que vostedes, xa dou por feito que vostedes non queren saldar nada con nós. Non sei se foi que lle traicionou o subconsciente, pero eu referíame ao Partido Popular. Quer dizer, dou por feito de que non nos estamos mirando de reollo. Si teño a seguridade de que os meus compañeiros do Grupo Socialista defenderon, porque o defendemos en todos os concellos de Galicia, en todos os concellos de España, defenderon claramente a negativa, o mal que lle tiña feito ás corporacións locais todos os acordos da lei de racionalización, de toda a estrutura legal que montou Montoro e o goberno de Rajoy. Polo tanto, leccións en términos de pureza ideolóxica ou en términos de esquerda política ao Partido Socialista penso que non é necesario, que ninguén as veña a dar. Creo que temos acreditado suficientemente o noso compromiso cas políticas públicas e con políticas públicas que, por sorte, teñen modernizado este país e creo que o 80 ou 85% do que hoxe é a construción dos sistemas públicos en España se deben en boa medida aos gobernos socialistas. Evidentemente, erros cometémolos todos e non comete erros aquel que non ten responsabilidades ou que non goberna. Penso que non se trata de blanquear nada, señora Gallego. Trátase de comenzar un mandato e non supoño que vostede, se lle tocara exercer esta responsabilidade, traería un plan económico e financiero. Ou vostede non traería o plan económico e financiero? Traer un plan económico e financiero significa blanquear algo? Penso que non. Trátase de dar cumprimento, ni máis ni menos, ao que é unha indicación legal. Gracias, señor Laje. Turno de réplica de 3 minutos, señora Martínez. Nada, moi breve, simplemente control, como decía a señora Gallego, do que se ingresa, do que se gasta, como decía o señor Jorquera, rigorosa xestión, vixiancia, transparencia, sobre todo en entes mencionados no plan económico financiero, algúns tan difíciles de controlar como a OINCE, nada máis. Moitas grazas, señor Jorquera. Sí, grazas. Creo que os argumentos están expresados, polo tanto non vou facer uso do turno da réplica. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Martínez. Moi brevemente, supoño que o que lle acabou de quitar a quenda de palabra o señor Deus foi o despiste coa suspensión do partido en Riazor. Xa non lo aclarará, se quere, en privado. A reforma da Constitución non é unha cuestión de pureza ideolóxica, é un feito e eu creo que tampouco nos facemos ningún favor ignorando de onde veñen as cousas que combatemos e que, ademais, eu entendo que combatemos de maneira honesta. Eu alégrome de que se digan, de que unha parte maioritaria do Pleno diga hoxe algunhas cousas e que esteamos de acordo en esas cuestións. Boteinas de menos no debate de investidura fallido do outro día, digo que as botei de menos en xeral no debate, non na intervención de ninguén en particular, e seguramente se estamos de acordo pois no futuro, cando haxa por fin goberno do Estado, podamos poñer tamén algunhas destas cuestións sobre a mesa do novo goberno desde a corporación. Nada máis. Moitas grazas, señor Martínez. Señora Gallego. Bien, señor Martínez, lo que quería decir mi compañero, yo creo que es que lo ha entendido mal, es que aclararle a alguien del Celta que hubo que suspender un partido del Depor, pues que es un poco lamentable, siendo concejal de Coruña ahora. Bueno, señor Laje, me gustaría recalcar algunos aspectos de este pleno. Bueno, primero, el plan no está avalado por la Xunta, usted mismo ha firmado, y lo que se aprueba hoy es aprobar inicialmente el plan económico financiero para su remisión a la Xunta, que es el órgano de tutela financiera, que es quien tiene que hacer la aprobación definitiva. Eso es el orden del día de este pleno. Que está fuera de plazo también, y a continuación me voy a referir a eso. Pero sí quiero llamar la atención porque en la Comisión de Hacienda hablaba mucho de que están intentando cerrar una etapa
ahora dice, bueno, pues que esto es gestión ordinaria. Yo entiendo que quieran cerrar una etapa y todos queremos cerrar la etapa de la marea porque ha sido letal para la ciudad y así lo han dicho los ciudadanos. Pero yo creo que 4 años no se pueden cerrar así y lo que hay que hacer es cerrarlos con transparencia y con capacidad de análisis. Yo creo que no deben hacer lo mismo que la marea y esto es un consejo. Lo primero que tiene que hacer un alcalde o una alcaldesa es analizar el escenario económico con el que se encuentra, porque de eso va a marcar todo su mandato. Pero no hemos escuchado, señora Rey, ni una sola palabra suya al respecto de cómo está la situación económica, ni un solo comentario, ni la más mínima preocupación. Se encontraron con la liquidación del presupuesto escondida en un cajón, que además refleja el incumplimiento de la regla y el techo de gasto. Le obliga a aprobar un plan económico financiero, con el incumplimiento reiterado del periodo medio de pago, 1 millón de sobrecoste de la cubierta del estadio que no se justifica. Facturas en el cajón, sabe Dios cuántas tiene. ¿Se creen que con esto ha quedado zanjada la etapa anterior? Le garantizo que hay facturas y facturas en los cajones de María Pita. Y pretenden dar carpetazo dando cuenta al Pleno de la mayoría de los asuntos sin que se comenten. Yo les recuerdo que la liquidación del presupuesto, y lo dije antes, nos la dieron con la convocatoria del Pleno, igual que el informe de morosidad, igual que el informe de la cubierta, porque lo pedimos en la Comisión de Hacienda. Por cierto, el señor Martínez ya lo tenía y el resto de los grupos no, porque lo habían pedido, eso también es verdad. Hace mes y medio que tienen la documentación encima de la mesa y realmente bueno, pues la han seguido manteniendo, pues yo creo que un poco para traer todo junto al Pleno y que pasase un poco desapercibido. Este Pleno es el reflejo de la letal gestión económica de la marea que intentaron esconder antes de las elecciones municipales, que llevamos denunciando durante 4 años día tras día. Y el blanqueo, sí, el blanqueo de esta nefasta gestión por parte del Gobierno del Partido Socialista, intentando pasar páginas sin más. Traen el informe del cumplimiento de la normativa en materia de morosidad y solo me voy a parar en esto porque del resto ya casi hemos hablado todos. Incumplimiento del periodo medio de pago a proveedores desde abril hasta noviembre de 2018. No existía la factura del estadio, de la cubierta, y se ha incumplido casi todos los meses del año pasado. Lo justifican, es verdad, en el cambio de normativa, pero el que les debe preocupar de verdad es el de 2019. Incumplieron desde febrero todos los meses. Febrero 32,84 días, marzo 39,81, abril 43,19, mayo 44,31, junio 47,61. Y no es debido a una factura de 1 millón, es debido a los contratos, millones y millones de euros de facturas que se están pagando sin contrato. Eso es lo urgente y lo prioritario, no pagar un sobrecoste de 1 millón que no se puede pagar, por lo menos sin depurar las responsabilidades previas. A mí me gustaría que el lunes, que ha estado con el presidente de la Xunta, le preguntasen cómo hacen ellos para pagar en 15 días. La normativa es exactamente la misma. La Xunta paga en 15 días y el Ayuntamiento está en 47,61 días y cumple, por cierto, el techo de gasto. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Gallego. Señor Laje, tenga a palabra. Gracias. Señora Gallego, xa supoño que vostede aínda ten o chip do mandato anterior e, bueno, eu non aspiro a decirlle como ten que enfocar os plenos e digo-llo desde o máximo respeto. Non hai ningún tipo de composición malévola, non hai unha idea orquestada. Eso, a verdade que me chama moita atención eso de un plan económico que vostede pon en dúbida. Lóxicamente hai un procedimento, pero todo isto está falado ca Dirección Xeral de Política Financiera. Vostede non pensará que vimos a este pleno sin ser capaces de manter a interlocución que corresponde co goberno autonómico. É dicir, nos respondemos da nosa forma de actuar e estamos actuando como corresponde actuar a unha administración responsable. Que vostede diga que hai documentos no caixón, que non me refiro ás facturas, bueno, digamos que, por sorte, creo que os profesionais e os profesionais cualificados que temos no Concello xa
traballan en soporte informático, non hai nada guardado en ningún caixón, está todo bastante transparentado e vostede, que ademais foi responsable da área, creo que o sabe ben, creo que está utilizando un recurso lingüístico, unha metáfora que, bueno, eu podo entender que vostede queira facer eso. Si considera que hai que facer algún tipo de depuración de responsabilidades, propóñao abertamente e diga que é o que quere depurar. É dicir, nós non temos ningún tipo de opacidade, estamos sendo transparentes. Hai que elaborar un plan económico e financiero por un incumprimento determinado e lle corresponde facelo a este goberno como lle correspondería facelo a calquera outro. Non lle gusta que digamos que amordazaron as administracións públicas. É unha realidade, un feito que é pouco discutible. Incluso os alcaldes e alcaldesas do seu partido o recoñecen. Onde? Pois na Federación Española de Municipios e Provincias, onde hai un consenso xeralizado en torno aos graves erros que se cometeron amordazando as corporacións locais. Vostede quere confundir todo, que vostede diga que non afecta unha factura de 1 millón de euros ao pago medio, ao período medio de pago a proveedores. É dicir, vostede sabe que eso non pode decir, entón non o dice así, dice o que sucedeu no ano 18 e nós o que decimos é que nos gustaría que no medio prazo se correxira. Evidentemente, constatamos que hai unha serie de problemas. Nós non estamos aquí para blanquear a ninguén. Os cidadáns xa falaron e decidiron que a composición do pleno da corporación fose outra. Decidiron que vostedes teñan unha representación e os outros grupos teñan outra. A nós tocounos esta. O que temos é que ser capaces de non estar mirando permanentemente cara atrás. Se vostede considera que hai algunha irregularidade, poño sobre a mesa. O que lle podo decir é que o noso compromiso precisamente está en non tapar absolutamente nada. Aquí non se blanquea. Aquí o que se actúa é en torno á legalidade. E verao, cando no mes de setembro, saben todos os voceiros, porque yo trasladamos onte na Xunta de Voceiros, que teñen a disposición o informe cos reparos trasladados por intervención do ano 18. Transparencia absoluta. Quen teña que responder da xestión pasada o fará, xa o fixo diante dunhas eleccións. Nós teremos que responder do que fagamos de aquí en adiante. Que sucede? Penso que vostede, señora Gallego, vivía máis cómoda cando se atopaba con outro tipo de situacións nun pleno no que seguramente sería fácil facer intervencións como as que facía. Non nos vai atopar na confrontación, vai nos atopar sempre intentando buscar vías de entendemento. E haberá veces, como pasou hoxe, que a pesar de que se podía chegar a un acordo en torno a que se investigara, a que se tuveran todos os datos, vostedes preferiron forzar a máquina para poñer paus nas rodas. Pode ser entendible desde o punto de vista da táctica política. Eu, desde logo, non o comparto. A man do goberno está tendida, xa llo dixen, non hai cordóns sanitarios. O que hai é a vontade manifesta de entenderse, poñendo por riba de todo os intereses das coruñesas e dos coruñeses. Eso é o que nos guía, nada máis. Moitas grazas, señor Laje. Procedemos, rematada a quenda de intervencións, a votación do punto 6. Votos a favor da aprobación? Moitas grazas. Votos en contra? Abstencións? Ben, queda, polo tanto, aprobado. Non habendo máis asuntos que tratar na orde do día, simplemente desexarlles a todos e todas un bo verán, que os que teñan vacacións as desfruten e o resto vémonos en setembro. Moitas grazas. Bo día.